Para a obtención dun acceso intraóseo con trade necesitaremos o propio trade e un set de vía intraósea. Hai 3 tamaños dispoñibles en función da lonxitude e todos son do mesmo calibre. A selección da agulla farémola en función do peso do paciente, a anatomía e o tecido sobre o punto de inserción. O kit inclúe un sistema de fixación e un conector que debemos purgar previamente con soro. Existen varias localizacións posibles. O húmero proximal é o punto de inserción óptimo no adulto, e o de primeira elección, xa que permite un fluxo alto e unha infusión rápida da medicación á circulación central. Este sitúase no centro da tuberosidade maior da cabeza do húmero. Para a súa localización debemos de colocar a man do paciente sobre o abdome, co cóbado pegado ao corpo, en aducción, e o húmero rotado internamente. Coa palma da nosa man sobre a parte anterior do ombreiro do paciente notaremos unha prominencia con forma de bola, que será a zona de inserción. Colocamos unha man en posición vertical sobre a axila e a outra na parte media do ombreiro do paciente. Ao pechar os polgares, apalparemos localizando o colo cirúrxico. 1 ou 2 centímetros por riba será a zona de punción. Para esta localización recoméndase unha agulla de 45 mm que introduciremos cun ángulo de 45 graus sobre o plano anterior. Como alternativa nos pacientes inconscientes, viraremos o brazo cara adentro para que o húmero quede rotado internamente. Outra localización para a inserción dunha vía intraósea é a tibia proximal. Estendemos a perna do paciente. Localizamos a base da rótula, 1 ou 2 centímetros por baixo e 1 ou 2 centímetros medial, localizaremos o punto. Sobre a parte plana da canela, introduciremos a agulla cun ángulo de 90 graus. A localización na tibia distal será 2 ou 3 centímetros por riba do maléolo tibial medio. En pacientes pediátricos 1 ou 2 centímetros por riba do maléolo. A agulla débese dirixir cun ángulo de 90 graus sobre a parte plana do oso. Para a obtención do acceso intraóseo comezaremos desinfectando a pel preferiblemente con clorexidina alcohólica o 2%. Retiramos a protección do trade e colocamos a agulla. Encaixa como un imán. Retiramos a protección da agulla. Introducimos a agulla sen activar o trade ata tocar o oso. Se ao chegar a tocar o oso, non damos visto ningunha marca da agulla ou o cono está a tocar a pel, saberemos que esta é moi curta e non chegaremos á cavidade medular. Debemos seleccionar unha agulla de maior lonxitude. Polo tanto, puncionamos sen accionar o trade ata tocar o oso. Comprobamos que está visible polo menos a primeira marca de 5 mm. Accionamos o gatillo do motor para inserir a agulla a través do oso. Cando notemos un cambio de resistencia accederíamos á cavidade medular. Suxeitando a agulla retiramos o trade e posteriormente o estilete do catéter botando no colector de obxectos punzantes. Colocámolo apósito sobre o conector do catéter. Conectamos o sistema co prolongador previamente purgada con soro. Aspiramos coa xiringa sangue ou medula que confirmará que estamos no espazo intraóseo. É posible que non saia nada e estea correctamente inserida. Debemos valorar previamente a necesidade de analxesia nos pacientes conscientes. Por último, infundiremos un pouco de soro salino rápido para abrir o espazo intraóseo.